Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días, benvidos unha vez máis a Sempre en Galicia, este programa do Patronato da Cultura Galega que conta cos auspicios da Xunta de Galicia, do Goberno galego. Está comigo Ana Lorenzo. Moi bons días, Ana. Hola, bons días. Por decir algo, que está moi frío, Bueno, a ver, a non queixarse. A non queixarse, claro que sí. Temos en Montevideo 10 grados de temperatura hasta ahora, probables chuvias despois das 2 da tarde, Vai chover despois das 2 da tarde. Capaz que con eso vais un pouquiño frío. En Santiago de Compostela, na capital de Galicia, teñen 20 grados a esta hora, está nublado. En os controles técnicos hoxe está Carlos Condeza. Moi bons días, Carlos. Empezamos con esta muiñeira. Tus hermanos cuñados y tú no quieres ser mía. Ay, la, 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 ay, la, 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 la. Arrulada extendida, nunca la verás casada, ni posada en ropa verde, ni bebé de agua clara. Ay, la, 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 ay, la, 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 la. Baila Ricardo Juanena, déjame hacer un fallo con las tuas ovejas. Ay, la, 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 ay, la, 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 la. ¿Para qué mandas tocar las campanas de la vida si no puedes apagar el fuego que te he encendido? Ay, la, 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 ay, la, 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 la. O 25 de xuño de 1931 tuvo lugar en Ourense a proclamación da Primeira República Galega e 2 días despois, en Santiago de Compostela, proclámase o Estado galego republicano, cuyo primer presidente había de ser Antón Alonso Ríos. Pois ben, inda que esa independencia foi efímera, gracias á rápida maniobra do presidente provisional da República Española, Niceto Alcalá Zamora, Galicia xa había nomeado presidente da chamada Xunta Revolucionaria da República. A soneto estaba sementada e as consciencias galegas habían de ratificar 5 anos despois a idea de Galicia como nación ao aprobarse o 28 de xuño de 1936 en referendo o Estatuto de Autonomía de Galicia durante a Segunda República. Un texto aprobado, amigos, por casi 1 millón de votantes, é dicir, o 99% dos 1.963.000 votos e tan solo 6.100 en contra. Este estatuto reconocía o noso país como unha rexión autónoma dentro do Estado español. Pero unha das particularidades é que permitía a incorporación de territorios limítrofes con características históricas, culturales e xeográficas iguales ás galegas. En clase referencia ao Bierzo, a zona falante de Asturias e de Zamora. Foi un paso adiante, claro, pero mágoa que aos poucos días deste referéndum Galicia estuvese ocupado polas forzas falanxistas e con resultados que todos conocemos, pero que non todos queren reconocer. Ter memoria é tamén ter dignidade. Pero vexamos as diferencias entre o ocurrido en Ourense en 1931 e a aprobación do Estatuto de 1936, os donos dentro do mes de xuño. Xa en 1931, o Seminario de Estudios Galegos en Asamblea do 4 de xuño de 1931 na Coruña
Iba máis alá, proclamaba que Galicia é un estado libre dentro da República Federal Española. E añadía, sendo Galicia unha nación, o término nacionalista reflicte a reivindicación das Irmandades da Fala, que en 1918 pedía unha soberanía completa e sin cativeces. Resulta, pois, evidente que o actual estatuto estivo condicionado por 40 anos de ditadura que, distorsionando a historia, marxinaron as culturas e as linguas de Galicia, de Cataluña e de Euskadi. O papel que tiveron as clases populares e a loita contra a ditadura dende a migración en Buenos Aires e Montevideo condicionaron positivamente a transición para que, entre esas conquistas, estivese o estatuto, a pesar de que non era a solución máis xusta. Para selo, tería que ser un sistema confederal, como sempre exixiron as forzas políticas e sociales da nosa terra. É por iso que ainda hoxe a cuestión nacional, pese a todo logrado, sexa aínda un tema de conflito e un problema non resolto despois de 90 anos. No noso corruncho cultural de hoxe, as miñas compañeiras prepararon un informe sobre aquel estatuto aprobado polos galegos en asombrosa maioría, o 28 de xuño de 1936. Pero, asemade, contaremos tamén aquí en Sempre en Galicia coa palabra de Carmen Lorenzo, introdución, unha maestra, unha profesora de introducción á cultura galega, Galego 1 do noso patronato da cultura galega, o estatuto orixinal que precisamente hoxe cumple 90 anos. Chorima, nosa chorima, tan amarela no monte, ti en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe, ti en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe. Flor de toxo, flor da galeguidade, as raíces son hai alma, a chorima saudade, a chorima saudade. Chorima, nosa chorima, tan amarela no monte, ti en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe, ti en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe. Arden besos toxales, non te quixeches na casa, ergueita brava e ceire, como os galegos de raza, como os galegos de raza. Somente a nosa terra abona a túa semente, chorima ti si es nosa, fúchelo e seralo sempre, fúchelo e seralo sempre. Chorima, nosa chorima, tan amarela no monte, ti en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe, ti en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, ortesis y férulas, miembros superiores e inferiores. Bergantiños, con técnicos especializados, atendiendo en Chaná y Joaquín de Salterain. Teléfono 24 00 27 39. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga.
Suscribite y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, tal como lle dicía, como hoxe, un día como hoxe, o 28 de xunio de 1936, os galegos reales, como vostede máis como nós, votaban un plebiscito para refrendar o Estatuto de Autonomía que non puido aprobarse nas Cortes porque a natureza indigna e o azar acabou coa discusión o 18 de xulio, xa o conocemos todos. Foron moitas as mortes de galegos, entre as deles a de Alexandre Bóveda, unha bellísima persoa digna hasta o final. Sobre o Estatuto do ano 36 vamos a ter contacto con Carmen Lorenzo, que é profesora de Introdución á Cultura Galega, Galego 1, do noso estimado e querido Patronato da Cultura Galega. Carmiña, moi bons días. Hola, bos días, Toni. Como... Bos e fríos días. Como estás a saúde, Carmiña? Bueno, estou ben. Con algunha cousiña como pasa cando ven os anos, pero estou ben. Bueno. Carmiña, que reflexión che merece esta data tan importante no día de hoxe, 28 de xunio? Bueno, son 90 anos de celebración dun feito importantísimo na historia do nacionalismo galego. Foi a culminación, despois de moito tempo, de moitas loitas, a culminación dun feito importantísimo. Recoñecer, aunque tímidamente temos que decilo, a Galicia como nación. Ti, como dixestes, o referendo foi o 28 de xunio de 1936. Bueno, votado dos electores, porque non era obligatorio, dos electores votaron a favor da votación do Estatuto de Autonomía de Galicia, o 99, como dixeste, con 24%. Moi importante frente a que no ano 1981 celebrouse tamén o referendo. Bueno, foron no 1980, pero foi aprobado por lei no 1981. Nese caso votaron 28 con 27% a favor do sí dos votantes. Unha diferencia moi importante, moi importante. Tivo, como ti dixestes, bueno, aprobouse por esa cantidade de persoas, pero, como ti dixestes, non entrou en vixencia porque polo estouro da Guerra Civil, non? Claro. Pero esta diferencia tan elevada, tan importante, foi calificada por los propios partidarios do Estatuto, chamaron o Santo Pucherazo naquel entón. Sí, claro. Entón, era, ademais de o estouro da Guerra, temos que recordar que en Galicia os sublevados enseguida tomaron o poder na terra galega, salvo aquelas persoas que loitaron no monte, que quedaron no monte como Guedellas, como Calloso, toda esa xente, pero bueno, enseguida os sublevados tomaron a terra galega. Pero eso levou moito tempo. Primeiro temos que decir que empeza xa co rexurdimento, que foi un rexurdimento literario, pero tamén historicista, claro, porque escribiu as bases desas ideoloxías en ese entonces regionalistas, non? Pero cara ao nacionalismo galego. O sea que o estatuto, a idea do estatuto viña xa de moito atrás, non? Moitísimo atrás, con moitísimas discusións, ti sabes que moitos proxectos se presentaron. Algúns non foron ni siquiera
tratados lidos, nin siquiera considerados, pero as discusións, as interpretacións, mellor dito, as interpretacións entre eles, entre, por exemplo, xa nos tempos do século XIX, entre Murguía e, por exemplo, Brañas, sí, claro. que Murguía progresista, Brañas máis tradicionalista, e despois nas Irmandades da Fala, tamén as discusións que plantexaron algúns con Risco, verdad? Risco máis... Non sei se agora estás estudando a figura de Risco, que non era tanto, porque foi esquecido por formar despois unha agrupación dereita, pero hoxe está estudando que non é tan así. El quería tratar o tema da nación galega dende o punto de vista non partidario, verdad? Pero bueno, as Irmandades da Fala tiveron que se constituíron no 16 e que fixeron un manifesto na Asamblea de 1918, Asamblea de Lugo, que fixeron un proxecto importantísimo, innovador, donde estaba considerada Galicia como nación, onde estaba considerada desde o tema do tren, verdad? O tema do tren, da importancia do tren para Galicia, hasta o tema das mulleres, con unha visión, claro, de acordo a aqueles tempos, non? Claro. Pero con unha visión liberal, moi importante. Ese, cando se aprobou o estatuto? Que aprobouse o estatuto? En 1945, donde en México, aprobada na reunión das Cortes da República do Exilio. Aí foi aprobada conxuntamente co Estatuto Catalá e co Estatuto Vasco. Carmiña dice que Castelao decía de Risco que era moi medoso, que era un home que tiña moito medo, non? Era un home, pero era un gran galeguista con todo eso, Un gran galeguista, a súa obra, claro. Teoría do nacionalismo, é moi importante. E agora, despois de ser esquecido, agora está sendo estudado, están facendo unha reivindicación de este intelectual. Claro. A propósito de eso que dices do estatuto que se aprobou xunto cos demais países como o país catalán, o país vasco e o país gallego en México en 1945, como moi ben dices, hai que pensar que tamén aí estuvo presente unha delegación de os galegos emigrantes exiliados aquí en Uruguai, ¿no? Como Luis Tobío e don Xesús Canaval, que asistiron a esa reunión, a esa aprobación de ese estatuto. Pero un estatuto que, ao fin e ao cabo, nin o de agora está moi completo en cuanto ao feito de que Galicia como nación, verdad? Sí, é moi certo, pero bueno, a importancia que tivo é un recoñecemento do goberno do exterior, podemos decir, da historia e do valor de considerar a Galicia como nación, claro. Que despois tivo moito que ver na aprobación do Estatuto de 1981. Pero foi un paso adiante, verdad? Claro que sí, claro que sí. En un momento en Galicia, da ditadura galega, en que no exterior houbera moita xente, moitos galegos de moitísimos lugares, refrendando esos tres estatutos, claro. Da nacionalidade histórica, porque no Estatuto de 1981 se recoñece as características destes tres países como nacionalidades históricas. Falabas tamén antes de Brañas no seu regionalismo, fala precisamente de súa autonomía dentro dun Estado español, unha rexión autónoma dentro dun Estado, pero foise superando, non? Foise superando con forzas con forzas políticas como o Bloque Nacionalista Galego, PSG, en fin, todas esas forzas de izquierda que o único que pretenden é un estatuto que teña moito máis de nacionalismo, non?
claro, claro que sí. Porque despois de proxectos, do seminario de estudos, de moitos da Asamblea de Municipios e todo máis, o que veu é a victoria do Frente Popular no 36, na que estaba integrado o Partido Galeguista, que tomou o compromiso de aprobar de contado, porque realmente tivo moitos, por exemplo, Indalecio Prieto, Sí, claro. que en Castelao menciona moitísimas veces como unha persoa republicá que deixou pasar o tempo e non apoiou o estatuto. Tamén Casares Quiroga, cando foi presidente do goberno, tampouco fixo moito por levar adiante a aprobación do estatuto. Pero nese entonces, no 36, estos movimentos, o Frente Popular, o Partido Galeguista, que foi o que tomou... Claro, de Piñeiro, no 31, foi o que tomou, levantou a bandeira da aprobación do estatuto. E, bueno, eso foi un traballo moi importante, un traballo conxunto, unha conscienciación dos galegos. Naqueles momentos o que tiñan era a radio, verdad? Pero unha divulgación moi importante, importantísima, é os murais. Os murais que fixeron, por exemplo, que fixo Castelao, que fixo Camilo, o pai de Isaac Díaz Pardo. Isaac Díaz Pardo, con 15 anos, fixo moitos cartéis de propaganda. Por isto se levou con ese espírito e con esa... un estatuto moi innovador. Claro. Ramón Piñeiro e máis don Paco Fernández del Riego insistían, ¿no?, de que o estatuto, a pesar de non ser unha solución moi xusta, porque para selo tería que ser unha especie de sistema confederal, como sempre exixiron as forzas políticas e sociales de Galicia, pero no estatuto de hoxe ainda caben moitas propostas, verdad? Sí, hai moitísimas propostas. Sobre todo que fala, por exemplo, ¿no? No artigo primeiro do Estatuto de 36 di que Galicia organízase como rexión autónoma no Estado español, de conformidade coa Constitución da República e co presente Estatuto. E fala, no fondo, non fala dunha confederación, pero sí se fala de agregar a Galicia con territorio limítrofe de características históricas, culturais, económicas e xeográficas análogas. Como así fala de un integral, no que está falando das ideas das provincias ibéricas. Está incluído neso Portugal, que históricamente sempre estuvo unido con Galicia. Bueno, Carmiña, moitísimas gracias por as túas palabras, realmente toda unha lección sobre o estatuto. Esperemos que, bueno, que todo isto que resulte algo que sea favorable a Galicia, porque tamén a fala ten que ter un lugar, a nosa cultura ten que ter un lugar dentro dese nacionalismo galego, verdad? Sí, a fala é un elemento definidor da cultura. Claro. Ten que ser, así o recoñecían eles, no 36, agregaban que serán idiomas oficiais o castelán e o galego, pero que tiña o dereito de falar o galego. No 81 falase do dereito e do deber de falar o galego, non? Pero, bueno, o importante é que temos que recoñecer o valor que tivo isto 90 anos antes. É a sangre que costou, non? É a sangre que costou. Exacto, definiste moi ben. Claro. Carmiña, coídate que te precisamos moito no patronato e tamén aquí sempre en Galicia, Mandamos un biquiño, Ego Maisana desde aquí, desde CX12 Radio Oriental, e mandamos un biquiño desde sempre en Galicia, como sempre. Coídate, cuídase nun vago. Celebramos entón o 90 anos do recoñecemento de Galicia
nun estatuto. Claro que sí, vamos coitar a Juan Pardo en este En Pé. Irmáns en pé, sereos, a limpa frente erguida, envoltos na brancura da luz que cae de riba, o corazón aberto a toda verba amiga, en unha man a fonte, en outra man a oliva. Arredor da bandeira azul e branca, arredor da bandeira da Galicia, cantémolo dereito a libre nova vida. Cantémolo dereito a libre nova vida. Validos de traidores, a noite da frouxeira, a patria escravitaron unhos reixes de Castela. Como estas polo tempo xa afloxan as cadeas, irmáns asoballados de xentes extranxeiras. Ergamos a bandeira azul e branca, eu queda enseñada na nación galega. Campémolo dereito a libertar a terra. Cantémolo dereito a libertar a terra. Irmáns no amor a Suevia de lexendaria historia, en pé dispostos a non morrer sin loitar. O día do medulio, con sangre quente e roxa, mercamos lo dereito a libre, honrada xouta. Xa está o vento a bandeira azul e branca, e o pé da enseñada na nación galega. Berremos alto e forte, a nosa terra é nosa. Berremos alto e forte, a nosa. A nosa terra é nosa. Bueno, vamos agora cas novas despois deste tema tan importante, tan entrañable, ¿no? É tan Bueno, adecuado logo do que se falou. claro que sí. Vamos cas novas que nos veñen de Galicia. Empecemos por este tema un pouco delicado, ¿verdad? Como é corrixir a letra do himno galego. Sí, pero son apenas moi pequenas correccións. A ver, O conta. Parlamento está considerando corrixir a letra do himno galego. A comisión creada no ano 2024 estuda un informe enviado pola Real Academia Galega para unha posible modificación da letra, que busca restaurar a letra orixinal do poema Os Pinos, de Eduardo Pondal. Un informe da Real Academia Galega recoñece que o cambio sería correcto desde o punto de vista filolóxico, pero
que deben considerarse outros elementos, xa que o himno leva máis dun século difundíndose, e así é como aprendeu a xente. Claro. Os cambios son poucos, en realidade, como che dicía, por exemplo, rouco en vez de ronco, cinxido no lugar de cinguido, outros cambios polo estilo, máis ben algunhas palabriñas. Claro, son algunhas palabriñas, como ti dices. Bueno, a derradeira elección do mestre está en Galicia, non? Sí, un óleo de Castelao titulado A derradeira elección do mestre, no que homenaxea ao seu amigo Alexandre Bóveda, asasinado o 17 de agosto de 1936 nos primeiros días da Guerra Civil. O cadro consérvase no Centro Galicia de Buenos Aires, pero durante 3 meses estará exposto no Museo de Pontevedra, como parte dunha exposición que este museo inaugurou en torno a dita pintura. A mostra estará aberta ata o próximo 27 de setembro, así que os que estean por alá, por Pontevedra, poden visitala ata o 27 de setembro. E logo desa data, o cadro voltará a Argentina. Donde tamén se pode ver o que vayan a Buenos Aires. Claro, pero xa tes que ir a outra beira. Claro. Na inauguración, o presidente da Deputación, Luis López, dixo que é tan rotunda e conmovedora a súa mensaxe que ningunha palabra lle fai xustiza. Claro que sí. Bueno, que é isto de Oasis? Bueno, trátase do cine galego que está colleitando éxitos. Recentemente estreada na plataforma Netflix, a serie titulada Oasis aparece xa no 3º lugar en España e atópase entre as 10 máis vistas en 40 países. A serie, cunha trama policial na que se investiga unha desaparición, non foi filmada en Galicia, pero foi creada polo cineasta nado en Noia, Ramón Campos. Bueno, xigante homenaxe ao fotógrafo José Suárez, de que en noso patronato fixo unha mención. Sí, porque foi homenaxado este ano no Día das Artes. Claro. Bueno, xigante polo tamaño da imaxe, porque a artista portuguesa Mariana Duarte está reproducindo unha icónica fotografía tomada por José Suárez en 1936 para a súa serie Mariñeiros. Trátase dunha foto tomada en Bueu, na que aparecen 2 mariñeiros cargando unhas pesadas redes. É unha das fotos máis vistas que está en todas as publicacións, en internet. Sí. Agora, unha reproducción xigante desa foto está ubicada na fachada do Centro Social do Mar en Bueu. Pola súa banda, o Concello de Bueu presentou durante todo o mes de xuño unha exposición fotográfica de José Suárez que fora, como xa dixemos, homenaxeado este ano no Día das Artes Galegas. E a propósito do Día das Artes Galegas xa temos un novo homenaxeado, verdad? Así é, porque por acordo da Real Academia Galega das Artes, o Día das Artes Galegas será adicado o vindeiro ano a soprano coruñesa María Luisa Nache, que compartiu escenario con María Calas e con Franco Corelli en Il Trovatore de Verdi. Naceu na Coruña en 1924, finou en 1985 con 60 anos. Esa será homenaxeada entón o vindeiro ano no Día das Artes Galegas. Bueno, que pasou no San Xoán coruñés? Bueno, como xa falou Felipe Senén o pasado domingo, na noite de San Xoán, bueno, pasan cousas tamén, non? Claro. Non só festa, alrededor de 370 persoas requiriron asistencia sanitaria, a maioría delas por quemaduras producidas ao saltar as cacharelas, máis da metade na provincia da Coruña. Esta é unha cifra maior que outros anos, pero afortunadamente non de gravedade, o sea, son quemaduras leves. Ademais, houbo algunhas fogueiras que requiriron a intervención dos bombeiros. E tamén, isto sí, é lamentable o estado en que se atopaban as praias a seguinte mañá, o sea, dende o punto de vista medioambiental hai que ter un pouquiño máis de cuidado. Claro, era o que decía outro día ese neno, decía Felipe, Riazor e Orzán amaneceron cheas de lixo tras a noite de San Xoán. Vamos a escoitar unha foliada de Carril. Señora da
guía de mariñeiros, Nosa Señora da guía, ai da guía de mariñeiros, guía da miña cuadrilla, guía da miña cuadrilla, toda de mozos solteiros, toda de mozos solteiros, ai la lelo, ai la lo. Si vas a carril o mesmo chegar, quedas cortegada, deitada no mar, ollando por el ar. Vamos mariñeiros, nos botes de vela. Teño un amor mariñeiro, ai bonito como unha rosa. Teño un amor mariñeiro, ai bonito como unha rosa. Teño medo que mo quite, teño medo que mo quite algunha nena envidiosa, alguna nena envidiosa, ai la lelo, ai la lo. Si vas a carril o mesmo chegar, quedas cortegada, deitada no mar, ollando por el ar. Vamos mariñeiros, nos botes de vela. Encar en caso meu pai, ai en carril quero casare. Encar en caso meu pai, ai en carril quero casare. Moito me gustan as mozas, moito me gustan as mozas que son da beira do mare, que son da beira do mare, ai la lelo, ai la lo. Si vas a carril o mesmo chegar, serás cortegada, deitada no mar, ollando por el ar. Vamos mariñeiros, nos botes de vela. Vamos mariñeiros, nos botes de vela. Bueno, despois desta bonita foliada de carril, vamos as novas da colectividade, dar un repaso pola nosa colectividade, verdad, Ana? Sí, ti sabes que o pasado mércores estivemos na casa, na que fora a casa de El Viejo Pancho en Tala, porque ali foi presentado o libro El Viejo Pancho de Ribadeo a El Tala pasando por Navia, escrito por Pablo Rodríguez Fernández. Pois ali na casa, no espazo cultural que fora a casa do Vello Pancho, presentouse este libro, estivemos ali con Francis, a nosa compañeira Francis. Contame un pouquiño, como é a casa esa? É unha casona grande, non? Mira, é unha casa ao vello estilo, con habitacións unha en liña a carón da outra, que ten dúas columnas, digamos, desas habitacións, cun patio no medio. As habitacións son pequenas, ou seja, é mellor facer as actividades con mellor tempo, con mellor clima, digamos, porque iso permite facer cousas no patio ou no campo que está arredor da finca. Pero bueno, nesta oportunidade había moita xente, todos estábamos dentro. Claro, dábase calor. Sí, así que bueno, estivemos. Pero pode ali. visitarse, verdad? Pode visitarse aquel que queira acercarse. Sí, pero é conveniente ir cando hai algunha actividade, non? Claro. Porque senón é simplemente ver unha casa e porque aí non vive nadie, non? Non, utilízase para moitas actividades, mesmo da xente do Tala, por suposto. Agora temos unha proposta dende o patronato. Xa o patronato foi moitas veces, sí, por suposto, a facer distintas actividades, tamén participar nas actividades que organizaba a xente do Tala. Agora estamos pensando en facer levar unha actividade desde o patronato para o Tala, pero xa avisaremos de eso porque vai ser cando haxa mellor tempo. Habemos de chamar un día a López Faraldo, que conoce moi ben a historia de ese casona, moi ben. Para que nos conte Sí, cousiñas. claro, sí. Porque sí. Está sola ou hai máis casas ao lado? Bueno, está moi pretiño do resto das casas, pero a casa do Vello Pancho ten todo un campo alrededor, de maneira que ao lado mesmo non ten casas, claro. Pero sí que hai casas moi preto.
Bueno. Vamos a do patronato, que non, pasa? Hai outra novidade que ten que ver coa colectividade. Imos ter 2 ciclos de cine. Ajá. O primeiro deles que comeza no mes de xullo, o vindeiro mes de xullo, todos os mércores a partir do 22 de xullo, todos os mércores, imos ter películas do ciclo Mestre Mateo. Isto vai ser nos cines Alfabeta. Así que eso é importante que reservedes esas datas. O ciclo Mestre Mateo a partir do 22 de xullo todos os mércores. O sea, no mes de Galicia, no xullo. En xullo e ata non sei cando remata, pero agosto seguro. Tampouco conocemos as películas, os títulos. Xa iremos máis preto da data dando máis información, pero todos os mércores a partir do 22 de xullo. E logo haberá outro ciclo de cine, este será no mes de outubro, con películas vinculadas ao Camiño de Santiago. Que ben, todas as películas son vinculadas ao Camiño porque será o mes do Camiño. Ajá. Así que, bueno, idevos preparando que hai moito cine para este ano. Moi ben, moi ben. E agora vamos ao patronato, porque tuvo de festa, non? Sí, o patronato estivo de festa onte sábado, precioso, lancha aniversario, moitísima xente, a xente contenta, a casa chea de amigos, autoridades tamén, estaba ali o cónsul general de España, a delegada da Xunta de Galicia, como sempre, Elvira Domínguez, que sempre nos acompaña. Sí. Bueno, tamén presidentes de outras institucións amigas, e moitísima xente moi contenta. O coro dirixido por Paco Antelo estivo cantando precioso como sempre, pero tamén logo a xente espontaneamente, ou seja, estivo moi linda a festa. A propósito de eso temos que enviar un saúdo especial a un ointe moi fiel que temos que se chama Germán, unha aperta para Germán, que nos escoita sempre, que un día descubriu a audición, digamos que de casualidade, porque pasando o dial atopou ali a nosa audición e a partir dali quedou engaiolado e xa está. Xa o temos, así que unha aperta, Germán. Pero a vida sigue, non? Temos actividades. Temos moitísimas actividades para o mes que comeza. Xa o primeiro domingo de xullo ás 11 horas, o vindeiro domingo, ás 11 horas, como todos os anos, o primeiro domingo de xullo, xuntámonos ao pé do cruceiro do cemiterio central para lembrar a os galegos mortos no Uruguai, a todos os galegos mortos no Uruguai. Así pues que así, a todos vamos a invitar a xente o domingo próximo ás 11 da mañán aí no Cementerio Central, en un recordo a todos aqueles que bueno, que nos precederon e que morreron, verdad? Que pois aí diante do cruceiro, que é o signo máis importante de Galicia. Sí, que máis hai, Ana? Un cruceiro que foi traído por os irmáns Fernández Bermella, non? Dous irmáns galegos, que ás veces se di que non eran galegos, sí que eran galegos. E despois hai unha misa en galego, non? E logo, sí, antes da misa, que a misa é o día 26, antes da misa temos a celebración do Día da Patria Galega no patronato, o día 25 de xullo. Isto vai ser o mesmo día 25, o Día da Patria Galega, e o día seguinte a misa en galego na catedral. Está xa todo organizándose para facer a misa, así que, bueno, temos bastantes actividades neste que é o mes de Galicia. Pero a misa é domingo 26 ás 12, sí, ás 12:30. Ás 12:30 de mañá na Catedral Metropolitana. Sí, porque antes hai outra misa, entón esta será ás 12:30. Bueno, xa que falamos de Galicia, vamos a botar unha muñeira. Uyelelo, uyelelo, uyelelo.
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, ortesis y férulas, miembros superiores e inferiores. Bergantiños, con técnicos especializados, atendiendo en Chaná y Joaquín de Salterain. Teléfono 24 00 27 39. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Largo do noso programa de hoxe, ao largo do noso programa de hoxe viñamos dedicando unha especie de homenaxe, de sentido homenaxe de sempre en Galicia ao Estatuto do ano 36. Non podía ser alleo a este emotivo recordo o noso corrunchiño de hoxe, porque cúmprense hoxe 28 de xuño 90 anos dun feito histórico fundamental na historia de Galicia. O 28 de xuño do ano 1936 foi aprobado o Estatuto de Autonomía de Galicia, feito tan destacado que motivou que décadas despois, reformada a democracia, Galicia fose recoñecida como unha nación histórica. Naqueles anos, a Constitución española establecía que o Estado estaría composto por provincias constituídas en autonomías, e para iso debían contar cun estatuto aprobado pola maioría dos seus municipios, unha maioría de, polo menos, as 2/3 partes do censo electoral. Conformouse entón unha comisión para redactar o proxecto de estatuto. Distintas personalidades integraron esa comisión, entre os que destacou Alexandre Bóveda, que foi o encargado de escribir a parte económica, algo moi importante porque non hai soberanía sen poder económico que a sosteña. Bóveda mostrou como o centralismo español perxudicaba a Galicia e fundamentou a necesidade dunha organización económica diferente que permitira o seu desenvolvemento. Deuse a continuación un proceso de información, discusión e sensibilización que tivo a Castelao como o seu líder natural. Varios partidos políticos da época eran opositores á cuestión autonomista galega. A pesar diso, o texto foi finalmente sometido a consideración do pobo. Chegou o día e o pobo foi convocado a un plebiscito sobre o estatuto, que en caso de ser aprobado, debía logo ser entregado ás Cortes Españolas en Madrid para a súa sanción definitiva. O resultado do plebiscito foi impresionante, máis de 900.000 votos a favor contra pouco máis de 6.000 en contra. Este resultado foi a expresión dun pobo que sentía a súa identidade propia, un pobo que necesitaba o seu recoñecemento como nación, coa súa lingua, o seu territorio, as súas características e demais elementos dunha nación tal como expresara Castelao. Unha vez aprobado, Alfonso Daniel Rodríguez Castelao e Gómez Román entregárono para a súa aprobación ao presidente das Cortes, que era por aquel entonces Diego Martínez Barrio. Isto foi o 15 de xullo de 1936, pero 3 días máis tarde, o 18 de xullo, o alzamento militar, a posterior guerra civil, impediu a súa tramitación nas Cortes. Logo da guerra veu a ditadura e todo quedou paralizado. Pero 7 anos máis tarde, a finais de 1945, en México, foi aprobado e ali expresouse de maneira explícita o seguinte, que Galicia deixou expresada a súa vontade de autonomía en el texto del estatuto plebiscitado e aprobado por el pueblo gallego. Rematada a ditadura franquista e logo do proceso de transición democrática, Galicia obtivo o rango de comunidade autónoma definitiva en 1981. Todos estes antecedentes foron importantes. O estatuto aprobado en xullo do 36 foi unha mostra da vontade irrenunciable do pobo galego, que posibilitou décadas máis tarde o recoñecemento de Galicia como unha nacionalidade histórica. Celebramos hoxe 90 anos dese acontecemento. E para iso vamos a escoitar a Saraivas coa súa canción Nación.
unha flor, un amor, unha alborada, unha fonte, un río, unha praia, unha estrela, un camiño, unha llama, unha terra, un pobo e unha fala. A maneira de buscar o noso pan, unha forma de bailar no noso chan. Muiñeiras, alalas ou folianas, unha terra, un pobo e unha fala. Un viñedo, un carballo, unha gaita, a morriña espallada polo mundo, a muller que na casa está enlinada, unha terra, un pobo e unha fala. Castiñeiros, carballeira, romería, eirexados, costeiros, gandeiría, rebaderas, corredeiras embruxadas, unha terra, un pobo e unha fala. O mareiro, vento desta costa, o batir nas olas en Fisterra, un ardente corazón que sinte cala, unha terra, un pobo e unha fala. A maneira de buscar o noso pan, unha forma de bailar no noso chan. Muiñeiras, alalas ou folianas, unha terra, un pobo e unha fala. Castiñeiros, carballeira, romería, eirexados, costeiros, gandeiría, reboldelas, corredoiras embruxadas, unha terra, un pobo e unha fala. Unha terra, un pobo e unha fala. Amigos, vamos a recordarlle estas datas para que o teñan en conta para este mes de xullo, o mes de Galicia, o mes da Nación Galega. Actividades do mes de xullo no noso patronato, Ana. Sí, principalmente queremos invitar a todos para o vindeiro domingo, o próximo domingo, ás 11 da mañá, no Cemiterio Central. Allí estaremos nun encontro ao pé do cruceiro que se atopa no Cemiterio Allí Central. van a facer unha ofrenda floral a todos os mortos, sí, ¿no? Sí, pero fundamentalmente eu penso, a ver, quen non ten algún galego cando ti pensas principalmente na familia, pero claro, tamén sí. amigos, ou seja, formamos parte dunha colectividade galega, e todos temos algún galego que recordar ese día, de maneira que agardemos que o tempo acompañe, sí, porque a ver, onte fixo un día que era un día de outono precioso, con sol, durante o día a noite ponse fresquiña, pero durante o día estivo precioso. O gallá o domingo acompañe tamén temos sufrido outros anos, algúns domingos bastante complicados, con chuvia, con vento, pero bueno, agardemos que o tempo acompañe. Entón, o próximo domingo, a lembranza aos galegos mortos no Uruguai, ás 11 da mañá ao pé do cruceiro no Cemiterio Central. E por outra parte tamén a misa, ¿no? Bueno, e logo, sí, as outras actividades que son sempre de todos os anos no mes de Galicia, temos o Día da Patria Galega, o día 25, ás 19 horas, é un sábado, no patronato, e o día seguinte, ás 12:30, domingo 26, a misa en galego na Catedral.
Ana, eu sei que vai a causar moita expectativa isto do ciclo de cine en galego. Sería bo que nos recordaras que as datas... Si vai comezar tamén no mes de Galicia o en xullo, o día 22. Vai ser nos cines Alfa Beta todos os mércores, comenzando o mércores 22 de xullo. É un cine con películas, un ciclo con películas dos ciclo Mestre Mateo. Sí, películas ademais de moita importancia, ¿no? A nivel general, a nivel cine. O ciclo Mestre Mateo é un ciclo bastante recoñecido de cine en Galicia, así que bueno, poden asistir a partir do mércores 22 de xullo. En outubro será o ciclo de películas vinculadas ao Camiño de Santiago. Moi ben, bueno, pois anote estas datas, amigo Inte, para o mes de xullo. Xa sabe que Ana douno moi clariño, moi ben explicado. E nos vámonos, volvemos o domingo ás 9 da mañán aquí en Sempre en Galicia, o programa máis bello do mundo falado enteiramente en galego. Hasta domingo que ven. Ata domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe, e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.